Benvidos un día máis a miña canle. Hoxe vou intentar recrear a maquillaxe das tanxugueiras en terra en Eurovisión no Benidorm Fest. Empezarei co pelo, voume poñer o pelo para atrás como leva unha delas, e todo por aquí co pan de ouro, que bueno, xa intentei varias veces co pan de ouro, intentei pegalo con laca, con cera, con auga, e nada, vou intentar facer con gomina. A ver que pasa. E agora, isto por aquí vai hacia aí, isto iría unha liña por aquí. Vale. Dende aquí ata aquí. Vamos a confiar no proceso, ¿vale? Non dudamos.
A ver, máis ou menos queda o que este é que non me vai sair igual, así que prefiro quedar ben con este e non facer este. Esto... Mira esto. Esto de locos eso,